Bo día, Raúl. Hola, buenos días. Bueno, estamos aquí en Éntoma, inaugurando o Belén. Inaugurache hoxe a que hora? Abrimos hoxe ás 12 da mañá, Ás 12, moi ben. hasta o día 7 de enero. Que horas temos? Os horarios son nos festivos e sábados das 12 ás 8 da tarde. E os días de diario das 5 da tarde ás 8 da tarde. Vas a estar ti? A maioría do tempo, sí. Todo o tempo nunca me aguanto. Pero bueno, a maioría, sí. Bueno, pois ahora explicarme un pouquiño o que temos e o que fixache novo. Aí, isto que temos aquí, por exemplo. Isto aquí xa leva 6 anos feito. Bueno, pois dixemos un pouquinho o mapa por ano de Éntoma, non? Pois cos ríos, a iglesia, pois o campo de fútbol, un pouquinho todos os detalles de Éntoma, as escolas, os bancales, que pois agora estamos rodeando de bancales, non? Igual nos adelantamos os bancales, tiñamos antes os bancales aquí que era corta aí arriba, pero sí. Bueno, pues, iso é o que representa, non? E aquí? Isto é novo. Isto todo é novo? Sí, é todo novo. As vías regalamos, na tren regalamos un amigo de Orense que está no museo e sempre me regala algo así de... E canto tempo che levou? Porque aquí temos xardiñé, temos, que temos? E aquí temos o galiñeiro. É por non funcionar, porque que se vexa que isto tamén se move tamén. Sí, se move, sí. Mira. Aí temos... É todo mecánico. Todo mecánico. Sí, está o alfarero. O alfarero que se move, temos... O serradero. O serradero, moi ben. O afinador. E aquí temos un muiño de aceituna, de aceite, claro. O burro ca zanahoria para que non pare. Aquilo pues sería pues unha noria, ¿no? Está funcionando a revés ahora mismo. Cambia aí. Sí. E aí, isto? Eso pues, non sei que decir, bueno, non sei pois sí, pode ser. Pode ser. Isto sí que isto é importante. Isto que é? É o lanzamento da Ixada. Sabes que lle se chama o lanzamento da Ixada desde aí 6 ou 7 anos que non se vai, porque tampouco podo. Non me fixeron nunca máis, pero non está o lanzamento da Ixada. Pero se facía aquí en Éntoma o lanzamento da Ixada? Sí, desde 2008 ao 16 fixo o lanzamento da Ixada, todas as festas facíamos nos Alcampo a homes e na Virgen de Galín para mulheres. E aí, por aí, pois, en Batuco, por aí, se poden ver lanzamientos e cosas así. E como era? Lanzabas que era por distancia, por... Eran 3 eixadas, pesos distintos, o lanzamiento era, pois, sumábase os 3 millóns de lanzamientos de 2 de cada unha. Porque moita xente facía nulos, entonces, claro, quedaba descartado primeiro. Entonces, pois, había 2 lanzamientos, aplicabas que millón de resultado tiña, e sumábanse os 3. Entonces, ahora mismo o récord está en 108,5 metros, os 3 lanzamientos. A ixada de 2,5 kilos viña lanzando os buenos de 25 a 28 metros. Na segunda ixada mediana, que era de 1,5 kg, esa andaba nos 33, ya de 1 kilo xa chegaba aos 40, 38, 40... No, lanzábase... Sí, lanzaba, sí. Había competición. Pero ahora non se fai, porque non caen, non sei. As ixadas tiñan da casa. Que pena. Isto xa leva 3 anos, me parece. Que aquí temos unha bodega. Sí, onde teis... Bueno, isto é madeira. Isto é madeira, sí. Bueno, ten algo de pizarra, as vacas, os cabos, algún detalle, porque ten o expositor, as barricas, as cubas grandes. As cubas de madeira fixexe ti tamén? Todo feito por ti. Todo. Ben ou mal é por mí. Todo. Aquí xa pasamos. Aí temos, aí está o nacimiento. O nacimiento, os Reyes Magos. En pizarra tamén. Todo en pizarra. Todo en pizarra. Entón temos un forno. Bueno, e aquí temos que está moendo a fariña, amasando, non? Sí, isto é un pozo.
E aí está un muiño vello, que é un muiño antigo, que aí só lle quedan as paredes, pero, bueno, pues, logo aí, E aquí temos, aquí temos a romería da Virgen de Galín. E aquí temos uns detalles, non? Pues está o pulpo, están as parrillas, o helado, a capilla, a procesión, que dicen, os chipichipes, que foi unha charanga que se vemos aquí nos anos 90. pero era de Éntoma. Sí, era todo aficionado. O sea, era máis, a cuerga era máis ir á bodega a tomar un viño Que tocar. Pero bien. Bueno, bien. E aquí, pues, bebendo as súas cerveciñas. E aquí pasamos, E aquí, pues, é unha fortaleza. Non sei dicirche, pues, eso, hai os animales, as de Bizarra. porque temos animales. E esta zona? Eso Esta... sería un serradero. Ah, Serradero. Algo que vai moi relacionado con Bizarra. Por Os palés. os palés, a madeira, pues, bueno, esas cousas. Claro, aí temos... E eses queixiñes, todo isto fixeches ti? Sí, claro. Todo. Todo. Impresionante. Entonces hai un poquinho así o que o serradero está moi relacionado ca Pizarra, moi moito. Aquelo, pois, é un... E aquí temos o parque Madeira tamén. Eso non me lo fixen, eso son cousas que collín dos juegos dos nenos, eso. O que fixen, claro, lógicamente todo... A iglesia. A iglesia, as casas... Para a iglesia que leva esa pedra, Esa é unha pedra de Brasil. É unha pedra así moi... que dá aspecto de rústico a esa, por eso a fixen desa maneira. e as casas tamén levan a mesma pedra. Non ten nada que ver esa pedra con esta, nin esta tampouco, nin... Aquí é unha pedra negra, esta é unha gris, isto son pedras, pois, un poquinho así diferentes, non? Aquela é unha pulida, unha pedra pulida. E o loixado, esta pizarra, os montaches ti tamén. Sí, sempre. Sí. O garaje, sobes aí debaixo. Sí. Vas a ver algo pouco, porque... Sí. Esta é a túa obra. Máis me chama a xente, quizás. Pero isto... Isto é de Roandi, é algo que... Canto tempo che levou facer este castelo? Pois eu creo que un mes, non sei dicirche, porque non calculo, sabes? Sí. Como fais isto? A ratiños? Iso a ratos, cando estou ben. Se eu estou ben, podo traballar, así non podo. Pero ali hablamos, o sea, todo así. Eso que fais na túa casa? Sí, solo facer unha casa, sí. Teño licencia para traballar. Entonces, aquí, claro, pues, aquí hai así como 4.000 piezas de guitarra. 4.000? Claro, isto tens que cortar pequichiño, pulila... No, pulila non, mas isto é natural. Isto é o que se ve é o corte. Ah, corte. Esta é a cara natural, por exemplo, da pizarra. E este é o corte. Sí, Isto foi un premio que a Asociación de Pizarristas, ahora chaman de Pizarra ou algo así, lle deu aos antigos, aos loxeiros máis antigos da zona, porque máis fora non miramos. Entón, falou que os primeiros 17, os máis vellos están dentro. E eses 17 que tiveron o premio, un diploma. Entón, eu reducí o diploma, e precisamente, como eran todos de época, os aí estaban todos, hai xente que ten os datos colocando pizarra desde 1880 a 1890. 1880. Temos estes cadros son novos este ano tamén. Sí, son novos no Belén, lógicamente son vellos porque é onde me divirto eu. O sea, no inverno poño ali na caseta e vou facendo cousas, os animales, hai detalles, non sei. Follas, animales... Estas son as follas das viñas máis representativas de Valdeorras, como o Jerez, o Aramón, a Mencía, Garnacha, Godello, e cada unha vez que é diferente. Sí, cada folla sí. É diferente. Pois é un detalle, non? De que cousas que Porque estos os tiñas tú na casa e os enmarcache. Sí, porque a verdad que é onde máis recollidos están. Sí, a verdade é que sí. Estos son chirnes para o frigorífico, co imán, non? Eso xa teñen imán. Papeliño.
espada de Santiago. Bueno, precioso. E a isto, aquí, xa temos, que temos aquí? Isto era, o que quise representar aquí é o peregrino, o paso do camiño de inverno por Éntoma. Entonces, temos o puente, que é un Sí, a ponte. máis tal, temos o homenaje ao peregrino, cas figuras que temos ali, e os peregrinos, non temos isto, que é un área de descanso. Tamén, co árbol de Anxadas, tamén está na plaza. E logo, os peregrinos. Este é un peregrino que empezou a vir por aquí igual hai 20 anos, que eu conocín un italiano. Entón, ese señor viña todos os anos 2 ou 3 veces. Fixamos moi amigos, el vive en Canarias, e fixenlle puxen a bandera italiana, porque... Bueno, é unha dedicatoria para... Sí, Como sí. se chamaba ese como se Adriano. chama? Adriano. Sí. Adriano. E igual o tedes en algunha foto por aí, porque algunhas veces salió era un... E sigue vindo? Ahora mesmo, xa non. igual hai 3 anos que non ven. Claro, aquí xa estamos falando dun señor que ten 80 e pico anos. Claro, que pasa que ahora, como era médico, foi médico, viña moitos albergues a atender a xente. O sea, sentabas no albergue, e ao que lle vivían os pés, os atendíos, en plan... Sí, para axudar. Ou Sí, para axudar. Para axudar. Sí. E logo, pois, está a fonte de Éntoma, que está indo para a Vega de Quijaya, a iglesia de Éntoma, por fin, que me decidín a facela. Esta que é... Esta é a iglesia de Éntoma. Pero este ano tamén a fixeche, No, ou non? esta fixen o ano pasado. O ano pasado. Sí. Bueno, que a iglesia tamén, a mesma pedra, isto de aí que é? A parte, que é o material? Isto é barro. Barro. É barro. Isto é pedra, mercullo por os camiños, por aí. Isto é de pizarra. E as campanas de pizarra? Sí, sí, de pizarra, sí. Mira, móvense. Aí, Isto, nada, un peregrino ca o escudo do barco de Galicia, o do barco de aquel. Bueno, pois, e aquí que temos? Pois aquí hai outra fortaleza. Eso en principio iba a ser unha cárcel, pero despois quedouse así na cousa. Bueno, pois é algo que está aí, como os camellos dun amigo que me trouxe de Belén, están aí xa desde sempre. Bueno, pois esos detalles das figuras, as pallozas. O carro e todo isto, claro, todo isto é teu, feito de pizarra, todo teu. E a fonte, bueno, está... A fonte xa leva muitos anos. Sí, a fonte leva. Igual leva, podo dicir, 7 anos. Creo que leva 7 anos. Porque hai 9 que empecé a facer o que construí o siguiente ano. Todo en pizarra, todo en Esta é a fonte pizarra. dos deseos que foi, en principio, as monedas botabas aí a xente. Daba un donativo, pero tuve tiñamos problemas con eso e quitámoslo. Le puxemos unha hucha e xa está. Sí, se alguén quere dar algo, pode dar aí e non ten Claro, porque era aí, bueno, era bonito, pero, bueno, Sí, sí. a xente metía as mãos, chegaba, non era bom. E aquí temos, Isto é unhas médulas, pero non son as médulas que conocemos do Bierzo. Son médulas en Éntoma hai 5 ou 6. Digolle médulas porque sacaron os romanos. Hai 5 ou 6 tíos e foi daí que saquei as pedras. e onde están? Aquí en Éntoma? Pois, unha das... Eso está subindo a costa, está na subida a costa, hacia Soladelo, a izquierda, todo eso, donde está Roandi ahora Facendo, sí. el relleno, pues era un pedragal, era un lavadero, como oro. E despois hai aquí no río mismo, chamamos de Charquiño, tamén hai unhas medras, hai os forroxancos, tamén sacaron oro, ben, notas, estuveron falando aí. Ya hai documentación deso. O Ferrer Santiago, pois, sí que ten documentación deso, que de vez en cuando hai por aí. Pasamos hasta a zona central. A canteira. A canteira. A canteira un poquinho con todos os detalles, as pizarras que se fabrican, os camións, o que é, pois, o labrador, o cortador, o embaladora, porque embaladora suele ser máis que... Sí, suele ser máis. E é un traballo duro. Moi duro. Sí, é un traballo... Moi duro, e aparte é moi
selectivo. E as mulleres, por lo que sea, son millores seleccionando que os homes. Non sei por qué, pero todas as candeiras falan que unha muller é a que selecciona millor. Porque se diga máis tallista, máis... Sí, pero bueno, embalar, porque é polo peso tamén, collen moito peso. Sí, as cervicales sí que se me nota. E te van os nosos camións, as cumbreras, o fío de cortar, o pica. É que non nos falta ningún detalle. Bueno, Ningún detalle. por aí, pero... Esta é Ponte Nova, así, a de... En Sobradelo, non? A de Sobradelo. Temos as piraguas tamén, polo descenso. Eu sei onde sale o descenso. Isto tamén con pedra, temos pizarra. Iso é pedra que collo eu por os camiños, por aí, por os montes. Isto é barro, porque ten bastante barro na que é. Raúl, recórdanos que días podemos visitar o Belén. O Belén, amigo, hoxe, ás 12 da mañá, está aberto sábados, domingos e festivos, desde as 12 ás 8 da tarde. Nos de día de diario das 5 da tarde ás 8 da tarde. Pero a mediodía cerra. A mediodía cerra. No, ahora non. Ahora está aberto das 12 ás 8. É verdad que non estou todo o tempo aquí, porque, bueno, tampouco se non me permite. Se fai pouco de frío, marcho para casa, non é por unha hora. A mí gusta moito estar aquí, a falar ca xente, porque como veis a mí gusta falar. Pero, bueno... Sí, cando sí. E, bueno, pois... Bueno, pois invitamos a todos os que xa chegan aquí a ver esta obra de arte feita por ti, porque é unha... Este é un detalle que este ano fixen tamén, os nenos, pequenos que veñamos, queren que un collar, un colgante. Moi ben. Pois moitas gracias, Raúl. a vos por visitarnos.